blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Diario Oficial de Galicia publicou o 13 de xaneiro a resolución da convocatoria de 2025 con anualidade ata 2027 para as achegas á reestruturación e reconversión da viña en Galicia. En total son 132 persoas viticultoras beneficiadas para actuar en 184,7 hectáreas e cun investimento de máis de 3 millóns de euros financiados polo Fondo Europeo Agrícola de Garantía. Por provincias, a maioría dos expedientes aprobados son de solicitantes de Ourense con 81 e de Pontevedra con 39. Os restantes son de Lugo con 9 e da Coruña con 3. Estas achegas teñen un carácter estratégico para a nosa comunidade e os seus principais obxectivos son os de incrementar a competitividade das explotacións vitícolas, adaptar o cultivo do viñedo ao cambio climático e facelo ambientalmente máis sustentable, ao tempo que se promove a remuda xeracional. Así mesmo, con esta medida tamén se consegue a mellora das técnicas da xestión das viñas e reconversións varietais para optimizar a súa orientación ao mercado, adaptando as producións á demanda, ao mesmo tempo que se preservan as variedades da nosa comunidade. Deste xeito aproveitase a elevada calidade diferenciada da uva como vantaxe competitiva nun mercado cada vez máis globalizado. A través destas achegas aumenta o grau de profesionalización do sector vitícola galego, ao mesmo tempo que se potencia a remuda xeracional e un desenvolvemento rural socialmente viable, facilitando o acceso ás explotacións das persoas viticultoras mozas e capacitadas, en particular das mulleres. No período 2018-2024 destináronse preto de 17 millóns de euros para estas axudas, aprobando un total de 1.083 expedientes para actuar nunha superficie de 1.518 hectáreas. Este ano convocaránse novamente estas achegas cun orzamento de 4 millóns de euros.
Parlamento Europeo aprobou onte paralizar o acordo entre a Unión Europea e Mercosur. O órgano decidiu remitir a cuestión ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea, que deberá decidir se o pacto é compatible ou non co dereito europeo. Deste xeito, conxélase a tramitación do acordo de Asociación Económica e Comercial e o Acordo Internacional de Transición cos países desta zona libre de comercio, Paraguai, Uruguai, Arxentina e Brasil, que engloban ao redor de 700 millóns de consumidores. Así as cousas, este paso non garante que non se vai a aplicar o acordo. A Comisión Europea tería capacidade para poñelo en práctica de xeito provisional ata coñecer a decisión da Xustiza Europea. Deste xeito entraría en vigor cando sexa ratificado por un dos países de Mercosur. Esta decisión de paralizar o acordo tomase despois de que o pasado sábado a presidenta da Unión, Ursula von der Leyen, asinara co presidente de Paraguai, Santiago Peña, o acordo de libre comercio entre Europa e Mercosur. España é un dos países que apoia este pacto. Dende Galicia, a Xunta exixira ao Goberno central que incrementara os controis fronteirizos, así como que dera a coñecer as medidas que implantarían coa entrada en vigor do acordo. O Executivo Autonómico comprometerase a defender os intereses dos agricultores e gandeiros galegos que protestaron durante semanas contra a aprobación deste tratado. Para a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, calquera produto que entre en España debe cumprir os mesmos requisitos sanitarios que os que se elaboran dentro do Estado e da Unión Europea. Por iso demandou un plan específico de control para reforzar as inspeccións na fronteira. Por parte da Xunta, o Goberno Autonómico comprometeuse a incrementar os controis en Galicia. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Mancomunidade do Salnés volve mirar cara ao sector vitivinícola no deseño da súa oferta formativa. Xa está en marcha un novo curso enmarcado no seu programa integrado de emprego que formará o alumnado en enoturismo e elaboración de viños. Se necesitan personas formadas en todos estos ámbitos. A veces hai personas en enoturismo, pero non teñen tanta vinculación coa elaboración de viños, e hai personas que teñen moita formación en elaboración de viños e ao mellor non tanto en enoturismo. Por lo tanto, unir esas dúas áreas vos vai a ter unha perspectiva moito máis ampla. Por lo tanto, aproveitar esta oportunidade que hai moitas empresas que están necesitando precisamente destes perfiles, estes perfiles que se están nas que vos estades formando, pois son moi necesarios para un sector tan importante que como pode ser o turismo e como pode ser pois o mundo vitícola. O curso desenvolvese nas adegas Condes de Albarei e Pazo Baión. Por primeira vez, a formación combina estes dous aspectos do sector. Dunha banda, os 8 alumnos participantes adquirirán coñecementos técnicos sobre a elaboración de viños. Poder transmitir todos os traballos e os coñecementos que nos fomos collendo que ao largo de todos estes anos para poder transmitirlos e ao mesmo tempo pois para que eles lle valgan pois para esa inserción laboral, non? É dicir, pois bueno, ahora mesmo estamos o que é o sector do viño aquí en Rías Baixas é un sector moi importante, un sector en expansión, en crecemento, e a verdad que bueno, pois moitas veces hai moitísimos postos de traballo nos cales hai grandes posibilidades. Da outra, porase o foco no enoturismo e na comunicación do viño. O obxectivo é que os coñecementos do alumnado non se queden únicamente en saber como se elabora un viño, senón que aprendan a contalo e a convertelo nunha vivencia. Como foi crecendo, como foi evolucionando, ata chegar a formar unha parte importante en todo o que é o contido das adegas, non? Ao final, un visitante que ven á nosa casa para contarlles o que vamos a facer, o que estamos facendo, mellor dito, transmitir o noso traballo, e creo que é unha pata fundamental. Entonces vamos a abordar diferentes puntos, como se xenera unha visita, como hai que transmitila e, sobre todo, pois o que é o enoturismo hoxe en día en Galicia e no mundo. Pero os 8 alumnos participantes
participantes, este curso ofrece unha oportunidade de entrar no mercado laboral. Formaránse durante 60 horas, conscientes da puxanza do sector vitivinícola en xeral e do enoturismo en particular. A idea de facer rutas turísticas polas bodegas é algo que me chama bastante a atención e creo que é un sector que está en auge, sobre todo para a xente de fora de aquí, da comarca ou de fora de Galicia, que non sabe como é un proceso de elaboración de viños. Penso que pode resultar moi interesante explicarlle a xente de outros lados de España ou do mundo en que consiste a elaboración do viño albariño Rías Baixas. Para a Mancomunidade non se trata só do seu compromiso cunha formación que atenda as necesidades reais do mercado laboral. Tamén entronca coa aposta que fan polo enoturismo como elemento desestacionalizador do turismo. A comarca está traballando moito na desestacionalización, pois é algo moi importante. Polo tanto, todos esos coñecementos que se poden adquirir no que pode ser a elaboración e todos esos coñecementos en enoturismo vamos a permitir ter unha visión, eu creo que moito máis amplia, precisamente para que eses turistas e visitantes que podan visitar pois as distintas bodegas ou as distintas entidades relacionadas co mundo do viño teñades unha perspectiva moito máis global e, polo tanto, creo que moito máis atractiva tamén para o turista. No marco deste programa integrado de emprego estanse a desenvolver outros cursos como caixeiro reponedor, operador de carretas elevadoras, creación de blogs, ecoturismo, logística de almacén, big data, agricultura de precisión ou teleasistencia. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Na gala dos Premios Feroz que se celebra este sábado en Pontevedra, as estrelas do audiovisual español brindarán con Paco y Lola. Para nós é un placer repetir este ano e volver a estar presentes na gala. Como comentaba co Concello, non podía faltar un Rías Baixas, entonces aí estamos apostando polo Rías Baixas. Así, as características botellas de lunares do albariño da cooperativa meañesa volverán brillar con luz propia durante o evento. Xa participaron o ano pasado e neste caso chegan cunha novidade. Incluirán na súa oferta o seu viño sen alcohol, lanzado o ano pasado. E vai estar o noso albariño Paco y Lola e eu sí que vou desvelar a novedade e é que este ano tamén imos ter na gala o noso viño sen alcohol, co sacamos o ano pasado, e para que todo o mundo que queira disfrutar dos nosos viños pois que teña opción. E non moito máis, o sea, creemos que non podía faltar un Rías Baixas, ademais fomos recoñecidos o ano pasado como mellor bodega produtora de viño blanco do mundo. Queremos celebralo pois, nos Feroz, o sea, a primeira celebración do ano e ímolo facer pois, por todo o alto. Tamén estivo nos Feroz o ano pasado e repite nesta edición a empresa pontevedresa Crack do sector do calzado. O ano pasado arrasou coa súa proposta para Posgala, unha máquina expendedora de zocos que triunfou entre os asistentes e que lles valeu un premio para Augas do Clúster de Comunicación de Galicia a mellor estrategia de marketing. Desde el primer momento que ya el año pasado que supimos que se hacía en Pontevedra y que nosotros somos una empresa de Pontevedra además muy arraigada a la ciudad, supimos que queríamos estar, nos liamos la manta a la cabeza a hacer pues algo original, diferente y que también nos representase con la máquina expendedora de Zuecos Feroz. Este ano teñen preparado unha acción distinta coa que prometen volver sorprender. Por ahora queremos mantenerlo un poquito más en secreto, en sorpresa. Lo estaremos desvelando la semana que viene con una campaña en nuestras redes, pero sí que es verdad que aunque tiene un punto de partida y de similitud con la acción del año pasado, es algo totalmente diferente. Le hemos dado una vuelta para también sorprender a la gente. Y esperamos que les guste por lo menos tanto como el año pasado. Quen se estrea nesta edición é El Nogal de Campo Lameiro. Para a gala teñen preparado un proxecto único deseñado especificamente para os Premios Feroz. Lo que queremos aportar es que se vayan de todos los que vengan a ver la gala y que visiten Pontevedra, que se vayan como diciendo qué bien nos han cuidado, ¿no? Como perfectos anfitriones como somos, ¿no? Los gallegos, y vamos a ofrecer lo mejor que tenemos, que es la mejor almendra del mundo, la Marcona, y hemos hecho cosas distintas tanto para el hospitality como para la gala, como para la fiesta. Y bueno, la idea es un poco también sorprender, que es un poco el claim del Nogal,
sorprender con bienestar. Representantes das tres empresas foron recibidas polo alcalde pontevedrés. Miguel Anxo Fernández Lores agradeceu a súa aposta polos premios Feroz. E unha das condicións que puxemos para organizar a Gala dos Feroz en Pontevedra foi que eso tuvera repercusión social e económica na cidade. Non é só unha gala donde vamos todos aí, ou todas, guapísimos a alfombra vermella, salimos na televisión na segunda e proxectamos a imaxe da cidade, pero creemos que eso teña relación tamén coa propia sociedade pontevedresa, coa actividade económica e con moitas cousas, non? Desde a relación coa propia universidade, a respecto da comunicación audiovisual, coas empresas que promotoras de Pontevedra, pero tamén co tecido asociativo e co tecido industrial e económico e empresarial da cidade, non? Recordemos que a gala se celebrará no recinto feiral de Pontevedra este sábado 24 de xaneiro. Está prevista a asistencia dun milleiro de persoas, entre elas algúns dos nomes máis recoñecidos do audiovisual español. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.